Pontesán volve este ano cunha proposta máis ambiciosa. A feira do Concello de Pontevedra dedicada á saúde e ao benestar celebrarase os días 17, 18 e 19, con epicentro na Praza de España. E nese sentido naceu Pontesán, no sentido de visibilizar a todas esas asociacións do ámbito sanitario, asociacións en ánimo de lucro, que día a día, de forma desinteresada, fan unha labor inmensa. A presenza destas asociacións medra na convocatoria deste ano. Pasarán de ser 24 a 34 e atoparán na feira un escaparate para amosar o seu labor. A sanidade nos trata, a sanidade nos cura, pero en moitas ocasións necesitamos outro tipo de axudas. Axudas que a sanidade, polas súas características, ao mellor non nos pode dar. E aí están as asociacións que nos informan, que nos orientan, que nos escoitan, que nos animan, que fan que non nos sintamos tan solos, non? E que cumplen un papel e teñen un valor incalculable. Tamén medra o programa. Cada xornada do Pontesán estará dedicada a unha temática: saúde emocional, alimentación e hábitos saudables e exercicio físico. O venres, con unha serie de charlas e de conferencias e de obradoiros para tratar as emocións e tratar tamén de loitar contra a ansiedade. O venres, o sábado, como decía, estará dedicado á alimentación saudable, tamén a través de mesas redondas e conferencias e un show cooking. E por último, o domingo, dedicarémoslo ao exercicio físico con unha primeira andaina solidaria Pontesán. De xeito paralelo, xa a partires do mércores, a feira ofrecerá unha programación en colaboración coa Universidade de Vigo. Desenvolverase na Casa das Campás. Charlas, coloquios, mesas redonda, un sinfín de actividades que logo, as pasarán, que non vou a relatar enteiras porque entón estaríamos aquí media mañán, e que aproveitamos esa facilidade que nos dá a Universidade de Vigo para ampliar todo este movemento que queremos xerar coa Feira da Saúde. Outra das novidades será a presenza da Deputación de Pontevedra na feira, que contará co seu propio stand. Ademais, Pontesán desenvolvese no marco dun convenio de colaboración coa Administración provincial.